Hola Tronqui, ¿cómo vai? Estive dándolle vueltas a tu nuevo vídeo e pensé en mandarche un audio para explicarte un pouco sobre Semente. Se ves dende Vigo, tens que pillar o barco. O trayecto vai che flipar porque tens as tías de fondo e cando chegues a Cangas, Semente está como a 5 minutinhos. É un estudio pequeno, pero onde cabe todo o puto mundo. Diría que Semente é unha parte moi importante do que comezou aí algo máis de 10 anos, cando todo isto me enganchou, cando igual estaba tatuando en casa dun colega sen entender absolutamente nada, pero sentindo unha magia que flipas. E que agora son a miña concepción da realidade, como me relaciono, como todo o que aprendo, como crezo, todo iso está ligado e permeado para tatuaxe. Entón, como que Semente aí un pouco o resultado diso. É un espazo onde desfrutar dunha tatuaxe honesta, comprometida, e onde transmitir pois, ese cariño, ese mimo coas persoas que confían en nós. Non sei, gustaríame que pouco a pouco Semente se convertira nun espazo de confianza para todas as persoas que o visitan e as persoas que teñen implicación co espazo. Nun lugar que se alimente un pouco do pensar das distintas artistas que pasan por aquí, e promover e difundir ese espazo dentro do marco da tatuaxe galega, que pareceme bastante potente e hai que bastante cohesión, é algo do que me sinto bastante orgulloso, a verdade, de ter formado desta escena. Vamos, un pouco que a Semente siga medrando, non? Creo que por aí iría un pouco a movida. Nada, xa sabes, a túa casa de Semente, vale? Unha aperta. Sí.